Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. No noso grupo cultural Nós, a xente do redor, convivimos moitos estilos de facer literatura, pintura, música e calquera outra actividade artística. Unha das mulleres máis entrañables do noso grupo é a poeta María Díaz Vázquez, a que hoxe terei o prazer de poñer voz interpretando o seu poema Riña de Namorados que María regálanos no número 21 da nosa revista. Riña de Namorados. Díxome ao chegar canto tardache, porque nun tropezón rompín os zapatos. Cando coxeando me viu o meu amado, exclamou: con esa pinta non te levo a ningún lado. As súas palabras caéronme como unha auga fría. Contesteille con enfado: non quero verte máis na miña vida. Perdoa, meu amor, dixo, estaba cabreado. Ven aos meus brazos, que te estou esperando. E colorín colorado, como vedes, este é un home amargado por non dicir que era malo. Grazas, María.